transmisións patrimoniais. Esta publicación no Diario Oficial de Galicia dun orden da Consellería de Facenda pola cual se aproban os precios medios, pero frente á inacción dende o ano 2008 ata o cambio de goberno, no cual nin tan siquiera en 8 meses e medio se chegou a nomear o tribunal, podemos dicir que a actual Xunta de Galicia está a traballar para desenvolver e pôr en marcha este proceso selectivo, que, insisto, debería estar xa rematado, pero coa chegada da nova Xunta tiveron que empezar prácticamente de cero, habendo, polo medio, cambios legislativos, en concreto, houve unha modificación legislativa da Lei 2/2009 da Función Pública de Galicia, que obrigou ou que xenerou certos retrasos entendibles e lóxicos polos cambios normativos no proceso selectivo, pero que claramente se ve que existe unha vontade de sacar adiante o proceso que contrasta coa non vontade, neste caso das forzas bipartitas, que houve por sacar adiante o mesmo, co cual, insisto, nos sorprende esas críticas porque realmente se están criticando a sí mismos.